Bueno, estamos no Instituto IES Mendiño, onde, bueno, recentemente acaba de chegar do Concello, onde é o 25 de novembro, Día da Violencia de Xénero machista, segunda vez que participades, non é así? Sí, efectivamente, creemos que é fundamental para a sociedade concienciar a opinión pública sobre a lacra que está recaindo entre as mulleres e nada, encantados de participar na actividade do Concello. Bueno, non solamente na actividade do Concello, sino que vemos aquí no centro que está todo super decorado. Sí, efectivamente, o alumnado se volcou, aí tedes murais colectivos feitos polo alumnado de debuxo. Eu creo que efectivamente o alumnado é consciente do que está sucedendo, os alumnos de literatura galega do século XX participaron tamén coas súas creacións fantásticas, a respecto tamén de un conto de Rafael Dieste, que efectivamente eles leron nos soportais, no medio da chuvia, pero nos soportais. Que Antía, ti non puideches ir, pero foches unha das que escribiches un dos poemas. Sí. Contame esa forma, esa iniciativa a hora de escribilo. Porque creo que as xeracións de hoxe estamos moi involucrados neste tema e temos máis conciencia, entón penso que non é máis fácil falar destas cousas. Non sei se é un tema normalmente que se aborda nas clases ou se hai algún tipo de temática que soedes dar, pero como se traballa dentro do centro este tipo bueno, lo que estamos a vivir, da violencia de xénero? Bueno, en principio é un contido transversal, non lle corresponde de unha maneira obxectiva a ningunha asignatura, pero bueno, dentro das actividades do día a día, nas diferentes materias, na escolla de textos, en planteamentos de actividades incluso extraescolares, temos en conta iso que está sucedendo. Manuel, que foi un dos coleo hoxe. Sí. Que tal? Ben, moi ben. A verdad que se che veía super solto. Sí. É o primeiro ano que participas ti aí lendo? Sí. E que tal? Como foi a experiencia? Moi ben. Credes que nesto da violencia de xénero os homes temos que ser máis participativos? Sí. Ou é algo máis, non sei, que nos incumbe máis os homes ou as mulleres ou igual por igual? E por igual, as mulleres teñen que rebelarse contra este tipo de feitos e os homes temos que tomar conciencia de que están sucedendo estas cousas. A verdade é que, bueno, é un dos centros que sempre sodes participativos, non solamente neste tipo de actividades, sino que sempre que hai algunha actividade estades aí. Canto tempo levades facendo, bueno, todo o que se ve, este mural, as esquelas feitas? Sí, bueno, a ver, participamos na convocatoria do Concello, levamos prácticamente o trimestre traballando sobre estas cuestións, implicando diferentes disciplinas, como che decía antes, as clases de debuxo, en contidos de tipo plástico, tamén na creación de textos literarios, entonces procuramos vincular o que é a temática do acoso desde as diferentes materias, efectivamente. A ti, Antía, como muller, como ves este caso que hai hoxe casi día a día no noso país? Temos que cambiarlo, efectivamente, creo que as mulleres teñen que ter máis voz, non é suficiente o que está facendo e penso que se pode facer moito máis para cambiar isto. E cal crees ti que sería unha das formas de poder facer cambiar? Non Difícil. sei, sí, non sei ahora mismo. E pola parte masculina, Manuel, como ves ti algo que podemos aportar para que isto non ocorra? A ver, é difícil, hai moitas cousas que poderíamos facer, pero en primeiro lugar temos que ser conscientes a violencia que está sendo xerada por o noso bando e intentar pois que todos por a voluntade de todos pois cambiar este tipo de situacións. E bueno, un dos actos que hoxe, o ler, digamos que sea un pequeniño paso, non? Sí, entre todos, eu creo que hai que ir facendo pequenos para ao final chegar a facer un cambio grande. Pois moi ben, fantástica a vosa actividade, a ver se para o ano é o terceiro ano que ides ao Concello. Perfecto. Non me cabe nin a menor dúbida que traballo seguides a facer aquí no centro, como sempre, parabéns, vémonos nas seguintes actividades. Moitas gracias. Gracias. Sí.